como educar a 37 alumnos con soamente 2 profesoras. Ese é o reto que parece que terán que enfrontarse neste colexio de Verducido no vindeiro curso. A Xunta de Galicia notificou nas últimas horas o peche dunha aula de infantil e a supresión dunha das mestras. O motivo, segundo a Administración Autonómica, é a baixa matrícula, algo co que non están de acordo as familias. O curso pasado había 37 nenos, este ano polas matrículas quedan 31 nenos, o sea que tampouco é que baixe tantísimo o ratio de nenos. Polo que sabemos, se o problema é o ratio, solo recordarlles que o ratio é para en alza, o sea, para un máximo de nenos, non para un mínimo. As aulas non se quedan con mínimos. Se baixou a matrícula de nenos, precisamente non é porque a xente este a máis de tranquila con todos estes follones que temos todos os anos de se nos van a pechar unha aula ou a outra. Ademais, se hai un descenso de natalidade, a escola non é responsable, que van a pechar cada escola rural e mandar a todos os nenos ao centro das cidades. Non ten sentido. Durante o curso 2018-2019, este centro contaba con 37 alumnos que estaban repartidos entre 3 aulas de infantil e unha de primeiro e segundo de primaria. Co peche dunha clase cunha profesora menos, a comunidade educativa desta escola ve imposible dar un servizo de calidade. 2 mestras quedarían para 30 alumnos e o problema ademais é que ao eliminar unha aula de infantil agora retirarían unha das profes que ten praza fixa, co cual só deixarían unha profe con praza fixa que ademais é a directora, a administradora, a secretaria, a conserxe e a que fai todos os traballos. Entón mandarían a outra profesora externa para a aula de primaria. As familias poñen o foco directamente sobre o xefe territorial de Educación, César Pérez Ares, quen, segundo eles, está incumprindo coa súa palabra. O xefe territorial, según as súas palabras que escoitamos na radio, decía que non. Pero agora de súpeto nos avisan que van a pechar unha de infantil. E claro, para o centro, que se quede un centro con 2 mestras, é inverosímil, porque os nenos non van a estar suficientemente atendidos porque é imposible que 2 persoas, xa nin falar de que unha se tenga que coller unha baixa ou por calquera motivo non poda acudir á escola, se quede unha persoa con 31 nenos. Neste centro levan meses vendo como os recortes están afectando a calidade educativa da escola, xa que neste último curso escolar xa perderon aos profesores que tiñan de reforzo para especialidades como música ou inglés, pero as familias non se renden e aseguran que seguirán traballando para que a escola infantil de Verducido sobreviva.